tarde, noite e tarde, porque é a noite deste mes de tarde. Por acompañarnos neste día que para hoy é un día moi agradable de contar con estes artistas de Zurumalla que nos presentan o seu novo traballo e que tuveron a honra de vir aquí moi ben, de decirnos se podían presentar. Temos nosa honra de poderlo presentar aquí e agradecemosle moito que estén aquí hoxe con nós. Zurumalla son 6 componentes, hoxe falta Suso, non é? Falta Suso, pero bueno, van nos deleitar igual con parte do repertorio, ainda que les falte un dos seus componentes. Este é o segundo traballo que fan, que iniciáronse no ano 2000, o primeiro traballo foi o que había e o que hai. En este traballo, que ten 17 temas, hai un que para hoy é moi importante, que queremos agradecer, que é a marcha procesional da Volta dos Nove. Sabedes que a Volta dos Nove hoy ha traballado moito no tema da recuperación da memoria histórica. É un feito grave, triste, que aconteceu aí en Bayona, é que Euyén todos os anos, o 15 de outubro, ou por esas datas, a data é o 15 de outubro, a madrugada do 15 ao 16 de outubro, foi cando asesinaron a 9 veciños do Valmiñor indo a Pavaredo, saindo de Bayona a Pavaredo, no que hoxe se chama a Volta dos Nove. E todos os anos facemos por esas datas un acto de homenaxe e o amigo Vieito tuvo a ben compoñer esta marcha procesional que esperemos que este ano podan tocar ali. Este ano que ven, este ano que estamos, cando no mes de outubro fagamos ese acto, a ver se podemos contar con eles para tocar. A presentación miña é simplemente agradecerles o seu traballo, porque todos son músicos e además de estar en Zurumalla están en outros moitos sitios traballando polo folclore, pola música do país, polo noso. Tan denostado está nalgúns lugares. Agradecerles entón o seu traballo en Zurumalla e agradecerles o seu traballo nos outros grupos nos que están e deixalos que falen e que toquen e que nos vayan comentando un pouco como se xestou este segundo traballo e cada peza un poquinho así. Bueno, sin máis, gracias. Vou falar en nome do grupo porque me comisionan sempre para este menester. En primeiro lugar, antes de agradecer a Silberto a súa maravillosa presentación, porque a mí nos deu a oportunidade de quen queredes que vos presente. Por Dios, Silberto, que nos presentes ti. Bueno, pues antes de eso, antes de agradecerlo, quero decir que vou manifestar primeiro un sentimento personal. Poderesme creer que fai moito tempo que non me sinto tan nervioso diante dun concerto. Non digo de broma, digo así de serio. E os que me conocen que están ao meu lado saben que sempre suelo estar nervioso antes de un concerto, pero probablemente nunca me viro tan nervioso diante de un concerto. Para min non é un sitio calquera, e así yo dixe onte no ensayo que tuvemos para esta ocasión, pues tocar aquí no espacio que nos ofrece o IEM. Decir que moi agradecidos, moi honrados, o sea, todo o que estuvo dicindo Silberto en realidade non a recíproca, sino que en realidade somos nós os que nos temos que sentir honrados e agradecidos de que nos acollades neste lugar que os que sabemos de outros momentos que temos vividos aquí sabemos que a cuna de todo o sentir cultural realmente de raíz que hai en todo o Valmiñor. Así que o primeiro é ser moi agradecidos e moitas gracias por apoiarnos aquí. E o segundo, que tampouco vai ser un concerto o habitual que podemos, por eso, me aguantar un calor que dio, depois chegas cando vas tocar os instrumentos afinados por cambio de temperatura, non sei que, pero bueno, tens que tirar aquel... Queremos que sea un pouco distinto e entonces pedimos vos, eu comentaba antes con Silberto un pouco, bueno, non sei como vai ser este concerto,
que nos preguntedes, que nos faledes, que nos digades calquera cousa, calquera cousa que querades saber sobre nós, sobre as pezas que tocamos, sobre por que razón se nos ocurriu facer esa peza. Bueno, por exemplo, Silverte decía que se fixera a peza da Volta dos Nove, da marcha profesional da Volta dos Nove, pois dedicada a eso. A realidade non é así. A ti tamén unha melodía que nun momento vas paseando por aí e de repente que estuveches nun acto no cual tocaches o himno galego ali en Varelo, no sitio onde hai o monumento para esa historia, e de repente non sabes por que te ven unha melodía e chegas a casa porque a veces non levo ningún móvil para gravala e chegas a casa e tratas de poñer ali rapidamente en notas porque ese momento pasa, o sea, como non anotes a Dios. E entonces no seu momento, cando esta peza tomou corpo, aparte que, bueno, ten unha historia que non vos contarei, de confusión, que non hai máis cabeza aquí, resulta que dices ti, jolín, pois esta melodía me veu pensando en aqueles mozos, aquela xente, aqueles pobres inocentes que nunha mañán do ano 36, alá ao amencer, que pegaron uns tiros, que os asesinaron e que os deixaron aí tirados. E depois empezas a pensar naquela persona que, pois, daquelas personas que decidiron manter a memoria a base de simplemente reproducir constantemente unhas cruces. Cuidado, unhas cruces que, como nos son momentos o Xeróis Vilar nos contou, non era como de paz, non era ir a Nicolía Cruz. Cuidado que estaba a vigilada, que estaba a Guardia Civil e estaban as forzas de seguridade do Estado pendientes de quen era o que facía aquela fechoría, porque era unha fechoría tremenda, que lle podía costar incluso a vida naqueles días ou naqueles momentos a xente que o facía. Entonces, pensei que, bueno, que era unha maneira bonita de facer tamén o noso, bueno, pois humilde homenaxe á memoria daqueles que foron asesinados nunha mañán, como solía ser habitual. Pero, bueno, non adiantemos, porque o que viñamos era... Vamos a mirar esta mañana. Por favor, preguntádenos todo o que queirades, preguntadme o que queirades sobre todo o que sea, e vamos a dar que pasedes ver. Temos seleccionadas 8 ou 10 pezas no medio do disco que vedes aí, para aquel ou aquela que non teñe que queira llevar, pois sin problema nenhum. E a venda. Bueno, os acordou, pero decir, e nada, que pasedes ben e que disfrutedes para que facemos música tradicional, somos todo Maya, pasado ben. Hoy sabe
as